Buenos días. Vamos a dar comienzo a la sesión plenaria extraordinaria convocada para a aprobación inicial do orçamento deste Concello deste ano en curso 2019. O Grupo de Goberno presentamos un orzamento para este ano 2019 para iniciar un proceso de cambio no noso Concello e seguir mellorando. Todos os capítulos de gastos e ingresos responden ás verdadeiras necesidades dos nosos veciños e, asimismo, fortaleceremos e garantimos a continuidade de regularización dos postos de traballo dos traballadores deste Concello, que é unha cuestión fundamental. O enorme esforzo que supoñen estes orzamentos fundamentan na necesidade de seguir avanzando en todos os aspectos, tanto en melloras de servicios como na consolidación das obras a través de distintos plans que se ven reflectindo na memoria e no anexo de inversións. Especial importancia ten neste ano a presentación dun eminente proxecto de cambio de humanización e urbanización de Santa Comba con fin de marcar un antes e despois no aspecto urbano deste Concello de Santa Comba e que adiantaremos e será presentado en breve para dar a coñecer a todos os nosos vecinos, cuyas bases van a estar sentadas neste documento presupuestario que consideramos fundamental para o futuro de Santa Comba. Finalmente, o novo esforzo que ten por ter as contas ao día e cuadradas deu o seu fruito e conseguimos ter uns remanentes positivos a base de facer ben as cousas e de calcular ben os gastos que levamos a cabo e que nos permiten seguir afianzando a execución dos novos proxectos e de obras e servicios moi necesarios para o noso Concello. Como noutros anos, e tal que como se pode ver na documentación anexa, se recollen as necesidades das accións culturais, deportivas e sociais que desenvolven proxectos moi necesarios para os veciños e veciños de Santa Comba e que quero aproveitar esta ocasión para agradecerlle públicamente a súa labor, a dedicación, sabendo que conta unha vez máis co apoio económico do noso Concello. O importe total do presuposto deste ano ascende a 8.109.102,85 céntimos, tanto no estado de euros, tanto no estado de gastos como no estado de ingresos. No estado de gastos, no capítulo 1, que é o gastos de personal, ten un importe global de 4.140.335 euros, incluindo nese capítulo tanto os gastos de salarios como a seguridade social e tamén os seguros de accidentes. No capítulo 2, o capítulo que corresponde aos gastos de bens, servicios e transferencias corrientes, o crédito ten un importe de 3.172.379. No capítulo 3 de gastos financieros, o importe son 8.970 euros. No capítulo 4 de transferencias corrientes, que son a consignación que ten este capítulo é de 134.700 euros, deles corresponden xa a 103.000 as subvencións nominativas. A parte tamén se recollen aquí as obras escolares, premios por concursos culturais, concursos de escaparatismo. No capítulo 6 consigúmase o estado de gastos do orçamento 2019, que supón un total de 642.323,46. Non sin deixar recalcar que neste noso presuposto incluímos unha folla de inversións total cuyo anexo está incluído por un total de inversións para o noso Concello de 5.318.336 euros. No capítulo capítulo 8 de activos financieros, incluíse neste capítulo 2.000 euros, e no capítulo 9 de pasivos financieros, un total de 18.324,72 que vai a ser a cuestión que temos que amortizar no préstamo mobiliario. Respecto aos ingresos, no capítulo 1 dos impostos directos que supón os imposto de bens de inmuebles, imposto de entidades económicas, de recuperación, imposto de créditos especiales, asciende a 3.330.000 euros. O capítulo 2 de impostos indirectos, de impostos sobre a construcción, instalacións, obras, ascende a 550.000 euros. No capítulo 3, ingresos por operacións correntes procedentes de tasas e precios públicos e outros ingresos, consigúmase unha cantidad de ingresos de 1.136.100.000 euros. No capítulo 4, por transferencias corrientes, neste capítulo prevese 3.162.432,85. No capítulo 5, de ingresos patrimoniales, 500 euros. E no capítulo 8 de activos financieros consigúmase unha cantidad, un importe de 2.000 euros que figuraba no orçamento anterior. Todas estas cantidades cuadradas ajustanse ás necesidades do noso Concello, das cales non sempre, como decimos, os
Os presupuestos son as cantidades que se están consideradas que cando se ejecutan finalmente e cando se fai un ajuste no presupuesto e cando se fai a correspondiente liquidación. Señor Camaño, ten toda a palabra. Bos días. Ante todo, disculpar aos compañeros que interrompen por cuestións personais. Non tiñamos conocimento dese tema, por lo tanto, vimos a ser breves porque non contábamos con defender este asunto noso. Pero así temos que decir alguna cousa. Mire, en primeiro lugar, por suposto, chega tarde, ainda que, este ano, non se pode, casi non nos podemos queixar porque chega tarde, porque o do ano pasado chegou en agosto, e este chega en febreiro, pero, en realidad, tiña que haber chegado antes do 15 de outubro do ano pasado, para ser aprobado antes do inicio do novo ano. Entón, primeiro chega tarde. E despois, para facilitarnos información, somos ustedes bastante reales. Temos que pediros aquí, baixo escrito, para que nos den información. Se non nos dan información, pois non sei que ten para esconder a información. É dicir, se non hai nada de esconder, que nos diga para non facilitar a documentación a todo o mundo. E despois, temos que decir que se anunciamos que íbamos a votar en contra destes orzamentos, porque anunciamos unha comisión informativa de contas, porque o informe do interventor é desfavorable. É desfavorable por diversas razóns, pero entre outras cousas, por a fundamental, é que os orzamentos non son creíbles, non se axustan á capacidade de recaudación. Vostede alá que inventa os ingresos, define que imos a ter unha serie de ingresos, e basándose nesos supostos ingresos que o interventor di que non son reales, vostede fai un presuposto de gasto en donde, por exemplo, no capítulo de persoal, pasamos de 3.574.000 do ano pasado, é dicir, de agosto do ano pasado, que se aprobaría, que se faría efectivo probablemente en novembro ou así, porque houve un recurso. Por lo tanto, fai nada, se habían subido ustedes ou incrementado o gasto de persoal no 7,83% no ano 2018 con respecto ao 17, e agora incrementan ustedes o gasto de persoal un 15,82% con respecto ao ano pasado. E se imos máis atrás, se comparamos este orzamento que é o 2019, se comparamos con o ano 2016, que é o último que aprobamos nós, ano no goberno, vostedes dedican 4.140.000 a personal e nós dedicábamos 2.450.000. Nos dedicamos o 35% do orzamento a persoal, a gasto de persoal, e vostedes dedican o 51%. Pero claro, é un 51% moi ficticio, moi dineros. O 51% de 8 millóns, que supostamente, di vostedes, imos a recaudar. Pero, por exemplo, di que imos a recaudar, que é o que digo interventor tamén, di que imos a recaudar, a ingresar 298.000 de o servicio de abastecemento de auga que se vai a gestionar desde o propio Concello, pero vostedes xa está cobrando ese servicio, xa o está cobrando agora, porque estamos en febreiro, xa teríamos que estar recaudando. Por lo tanto, a día de hoxe xa non podemos decir que imos a recaudar 12 meses ou 298.000 que corresponde ao ano completo. Hoxe, a 6 de febreiro, non podemos decir que imos a recaudar os 12 meses, porque xa pasou de anos, non é pico. Por lo tanto, vostede, por
porque además o vino ano pasado tamén, só tiña incluído vostede cuando se decía que iban a ingresar 300.000 euros de abastecimiento de agua, por lo tanto, pues xa está. Sumámonos, dámonos porque son nosos, e en base a eso, en base a esos cargos, que sabe que non van a vir, vostede planifica os gastos e ven a gastos de personal. É dicir, non estamos en modelo que se paga sempre, que se paga ben. O que pasa que este é un despropósito. Sabe canto lle subiron vostedes ao persoal desde o ano 2016? O imposto actual que lle digo a vostede, o gasto de persoal, que son 4.140.000, é o 32% con respecto ao 2016. É dicir, do 2016 ao 2019, vostede incrementou o gasto de persoal en 32%. Unha barbaridade, sabe? É máis bien, un 51% que non é certo, en absoluto. Se é unha proporción moi elevada dos presupostos dedicados ao personal. Non é o habitual no noso entorno. O habitual no noso entorno en Galicia, en xeral, está en torno ao 35%. Sabe? Eu vostede dice un 51%, estou seguro que é máis un 60%, porque restas, se quitamos as cantidades que non vai a ingresar, é máis un 60% que está destinado. Por tanto, non sei se outros concellos son moito máis listos que nós ou non son moi bons, porque despois as cousas tampouco funcionan tan ben como para decir, bueno, pues temos un elevado gasto de persoal, pero por lo menos as cousas funcionan perfectamente todo o nivel. Pero aquí, o que está pasando é que, a verdade, moi poucas cousas van ben. Moi poucas cousas. En todas as propiedades, ustedes ven a corregir decretos, as cousas chegan tarde. Hai cousas que non se, gastos que incluso que se perden subvencións por non tramitar a tempo. En cambio, obras que se fan en 3 días. Sí, temos obras, como se chama, relatos destas que visto e non visto, xa probas, 2 días xa está feita. Pero bueno, eso é porque se contratan agora a xente moi efectiva e moi eficaz no seu traballo, porque entón, vendo que a xente de fora é tan eficaz no seu traballo, pois habrá que contratar de fora. En fin, pero bueno, ese é o que está pasando. Entonces, como lle digo ao interventor, son os presupostos totalmente ficticios, non se pode, non son creíbles, non son realizados esos ingresos. E a vostede, pois, bueno, tira adiante. Digo, bueno, pois eu digo que imos a recaudar 20 millóns, 100.000, e imos a gastar 20 millóns 100.000. Ahora sí, os gastos sí que son seguros, sabe? Porque vostede, por exemplo, en cuestión de gastos de persoal, de nóminas, pois hai certos traballadores que lle sube vostede que están cobrando personalmente algúns deles, pois aproximadamente algo menos de 20.000 euros, e a vostede sube 4.200 euros. Bueno, iso é en torno a un 25% de subida salarial, sabe? Pa un ano solo. Eu non sei que pasa aquí, pero bueno, vostede seguramente dirá que as subidas salariales pois son en unha parte obligadas porque subiu o salario mínimo interprofesional a 900 euros, por lo tanto, sei que subiu o sueldo de unha serie que estaba por debaixo, non? O sueldo base que estaba por debaixo dese dinero. Ben, entón eu non sei que pasa, pero os traballadores que menos cobraban non son os que levan ese dinero, esos 4.000 e pico euros. Non sei que pasa, se é unha cuestión de non sei, de dignidade ao mellor, porque algúns non poden cobrar o mesmo que outros, vai a ser que cobren o mesmo peón que outros persoas, non? Entón, como os outros, algúns deles subiron o salario forzosamente, porque o goberno central así estipulou, pero a subida salarial que se estipula no goberno central é do 2,25%. E pode ser con 0,25 máis se o PIB, o Produto Interior Bruto do país, que alcanza o 2,5%, e nesse caso, a partir de julio, tendría que subir un 0,25% máis. Pero bueno, estaríamos no 2,5% de subida salarial. Que sería o que sea. Pero, vostedes o que fan é subir, pois, un 15%.
Un 15,82%. Bueno, que despois crean outras plazas. O que quero decir con isto é que esta subida sí é segura que vai a ter que pagar. Este dinheiro sí é seguro que vai a salir das arcas do Concello. O outro non vai a entrar, xa o sabe vostede de antemano, pero este sí é seguro que vai a salir. As novas plazas que crearon, ou bueno, que van a crear, bueno, que se crean por lo menos, non? Pois, pois tamén terán o seu gasto no momento que se ocupe, non? Por lo tanto, os gastos sí son seguros e os ingresos non son nada seguros. Entón, isto é un brindis al sol que vostede fai aquí e digo, bueno, pois imos a recortar 2.100.000 e xa está. E en base a iso gastamos. Entón, como estamos en período preelectoral e estamos en xa nas eleccións prácticamente, pois digo vostede que vamos a contentar a todos os traballadores, vamos a hacer todos contentiños, que empujamos o Concello para moito tempo, sabe, para moito tempo, porque vostede realmente, non sei, é como quen dira, xoga todo ao pagar. Bueno, pues vamos a contratar máis persoal, vamos a subir o salario aos que máis cobran, bueno, non exactamente os que máis cobran, pero a un deles sí, porque eu que máis cobro, precisamente a vostede tamén lle sobra 7.000 euros o interventor neste caso. Non sei que razón hai, e por outra parte, non sei que razón hai para subirlle 7.000 euros a unha persona que está cobrando do orden de 60.000 euros, que ya se que subir 7.000 euros ao ano, non sei que razón hai, pero casi un presidente do goberno casi xa logo non cobra tanto. Pero ustedes acá razón hai para ter esas subidas desta manera que é impresionante, vamos. E logo, despois, eu non sei que fará os máis, os que lle sube 4.200 euros, non sei se é que van a traballar máis horas, ou máis apurados, ou non sei que, porque se un traballa 8 horas, pois se traballa 8 horas. Vai a decir que van a facer máis de 8 horas ou que van a ir correndo ahora aos sitios. Non sei exactamente que razón hai para que estas subidas salariales pois se produzcan. Fagan distinción entre personas do mesmo rango. En fin, en definitiva, que vostedes están endeudando o Concello por moitos anos. Están levando a unha situación porque están creando plazas, están subindo salarios e logo despois non se poden deixar esos salarios. Entón, o que sí vai a ser seguro que de aquí en diante pois vai haber esos traballadores e vai haber uns gastos seguros. Vostede está hipotecando o Concello a anos vista para diante, pero como quere ganar as eleccións comprando voluntades e estas cousas, pois fai o que fai. Hipotece pouco o Concello, nin que se hipoteca o futuro de Santa Comba, nin outra cousa. Vostede o que quere é contentar o personal para que arremangar as súas actas, sabe? E, por lo demais, pois mire, falando da deuda, estamos bastante máis endeudados do que vostede dice. Vostede temos unha economía saneada, que nos podemos permitir moitas historias e moitos cual, pero mire, en realidad estamos moi endeudados, pero moi endeudados, voy a decir, mire. Voy a hacerse un conto, porque xa lle digo que non contaba con todo isto, pero sí, mire, dinos vostede aquí que debemos 942.495. Claro. Incluso máis, porque mire, isto é o que nos digo vostede que non debemos de do PAE 2015 debemos 384.000 que tenemos de préstamo a licitación para pagar os bancos, a deuda bancaria, ¿no? Tiñamos unha deuda bancaria por un lado 270.000 e por outro 213.000.
que trasladamos a deuda á Diputación. A Diputación, pois, ainda non a tiñamos que devolver, por lo tanto, mentre hai carencia, pois non temos deuda. Pero, bueno, realmente sí temos unha deuda do... Quedan 2 minutos. Así, de forma unha misa. Normalmente temos 2 minutos. Acabo de dar ahora mismo 16 minutos. Normalmente non nos agote falando. Consumo esos 2 minutos e quero aproveitarlos. Normalmente, o sea, E logo teramos un tempo de 5 minutos. Sempre se miden os tempos. O pleno máis importante de un concello, de unha corporación, é vostede limito a 10 minutos. Sin embargo, no outro pleno deixamos falar unha hora seguida, porque, bueno, non traía asuntos, pois a ver se... En ruego se preguntas, en decretos nunca se mide o tempo, solo se mide o tempo no que son os asuntos. O tempo real son de 10 minutos e de 5. O sector de 16, que queda, ahora mismo queda un minuto. Un minuto nada máis de queda. Realmente temos unha deuda que non son só 942.000 euros. 942.295, como digo. Ademais ten do préstamo de contenna para facer o campo de fertilidade temos 417.000 euros en préstamo. Tamén temos do Porto Zanove 323.000 a obra de distrito. Entón, sumando estas duas cosas, son 741.000 máis. Por lo tanto, teríamos realmente unha deuda de 1.684.000 euros. Temos un concello con unha deuda de 1.684.000 euros e vostede di que temos unha economía saneadísima que nos podemos permitir contratar, facer, desfacer e que vamos a facer unha maravilla. O sea, hai que decir a verdade a xente, non engañar a xente. O interventor di que non é correcto, que vostede non vai a recaudar ese dinero e, por lo tanto, o seu informe desfavorable. Moitas gracias. Señor Fernando, ¿me preguntar? Neste primeiro turno vou vole contestar precisamente as alusións que fai ao tema personal. Efectivamente, no ano 2016, pois ustedes dedicaban exactamente a mesma cantidad que nós, o 51% do seu orzamento. Eu teño que ir o 35%. No, hombre, vamos a ver, seguimos mentindo, señor. Orzamento do 2015, que foi o que aprobou cando gobernaba o señor Ocha. Que pasa, claro, que non é o señor Ocha, que non é o servicio de información. Os gastos de personal do orzamento 2015 eran de 3.184.000 dun total de 6.298.000. Dirán ustedes, si gastamos en personal 3.184.000, eso non é máis do 50% do total de gastos que son 6.298.000. Minte e sigue mentindo con tal de facer un discurso. Estou falando eu primeira chamada orde, señor. Primeira chamada orde. Primeira chamada orde e estou respetando hasta ahora, vale? Entonces, espero que usted me respete, porque, como sempre, en todos os plenos, cando eu contesto, que a verdad a usted non lle interesa, e o único que fai é interrumpir. Entonces, mire, di usted que un peón non ten dereito a cobrar o mismo que outra persona. En primeiro lugar, respeto cos peóns, vale? Son de... Segunda llamada al orden, señor Camaño, segunda llamada al orden. ¿Qué dixo eso? ¿Cómo que tontería? Segunda llamada al orden, ¿eh? En la tercera, porque usted es un maleducado. ¿Cómo se le ocurre a usted? ¿Cómo que non dixo? Que non podía cobrar o mismo. Pero que pasa? Que un peón ojo, claro, o peón non ten derecho a sueldo. O peón, mire, é un maleducado. Está buscándose el discurso que tenemos ahora. Está mentindo. No, que está mentindo usted. ¿Cómo que non dixo? Mire, está grabado, ¿vale? O que pasa que a usted gusta moito, como diría usted, votar en Capacete, que diría usted, es muy fastidio. Mire, señor Camaño, non lle permito que me fale. Señor Camaño, non lle permite porque estou no turno. O que pasa que a usted que no hay realidad. O sea, que dice, pero vamos a ver, señor Camaño, pero usted quiere abandonar la sala antes de que le echame esa atención. Pero por favor, cállese a boca que estou contestando eu. Xa se ve que é un mentireiro compulsivo. Por qué? O único que están facendo aquí, ustedes dedican o único porcentaje, pero vamos a ver, señor Camaño, está aquí o presupuesto do 2020, está aquí o presupuesto do 2015.
profesional que se lle fixo neste proxecto, claro que sí. a mínimo que se lle fixo ahora, que se fai no 19, e que se lle fixo no 18, porque ustedes neste 15 xa lle habían puesto, poder haber subido os peóns, esos que di usted que son os que menos ganan, ustedes xa lle podían haber subido o sueldo a base mínima interprofesional, pero non fixeron, temos que decir, nos, o ano pasado a facer xa. Eso que le fastidia a usted. E claro que sí, e ahora vai se a subir outra vez. Porque hai que oír. Pero por favor, usted quere que o vote, non? Usted quere que o vote. Porque é o único que está conseguindo. A ver, votámoslo, porque vamos a ver, que parece que xa só que diga que quere votalo. Si se calara, se explicara, sería moito mellor. Mentres que usted interviu, eu estuve calada, e non diga nada. E ahora estou contestando. Seguimos. No, usted está aí grabado. Entonces, por supuesto que en este concello cada un ten un seu puesto de traballo asignado a plaza a que se presentou, porque tamén pode un licenciado optar unha plaza de peón. E terá un sueldo de peón se opta esa plaza, pero se un licenciado, porque ten outra formación, outra plaza, pois ten o sueldo correspondiente a esa plaza. E aquí non hai diferencia. Mire, xa que teño aquí o pleno presupuesto de 2015, vamos a ler precisamente, xa que leo directamente o resumen do interventor. No presupuestos que ustedes fixeron e que aprobaron, o resumen, xa por non ler máis. Pon aquí o interventor el 18 de diciembre del 2015. Vista toda a documentación que integra o expediente e motivado na súa observación realizadas con anterioridade, especialmente no relativo á área de personal, xa que daquela o interventor falaba da área de personal, nos presupuestos seus de 18 firmado o informe este de 18 de diciembre de 2015, no capítulo 1, é ao exceso de presupostación de ingresos, o sea, que usted di que os nosos ingresos non son reales, e aquí xa lle di o interventor no 2015 que ustedes hinchaban os ingresos, pero claro, non, hai que falar mal dos outros. Así como tamén a inferioridade dos ingresos reais con relación aos gastos reais. Ustedes alegaban presupostar esa cantidad de agua e unha previsión se ao final o servicio de agua se municipaliza ou non. Unha previsión que xa usted contemplaba. Non veña ahora a vender o que non hai, porque xa ustedes consideraban esa cantidad que se debe posponiendo. E resulta que di, por tanto, o cumplimiento formal da obriga e, polo tanto, o cumprimento meramente formal de obriga a establecer un superávit real de se debe resustar as previsións de gastos e orzamentos para o exercicio 2015, emitindo un informe desfavorable, porque, en outro apartado, di que non se cumple tampouco o principio de prudencia nesta presupuestión dos ingresos non se cumple, ao non partir dunha previsión real de gastos. O sea que o seu interventor tamén lle decía que os seus presupuestos eran irreales. O informe era desfavorable. E aínda así, usted ven a decir que somos nós. Non. Mire que no 2015, ustedes, pois precisamente, esas previsións, pois eran irreales, porque realmente, é o que dicía ao principio, o orzamento é unha previsión do gasto que se vai a ver e do ingreso. Si que hai uns gastos fijos, como son o de personal, pero os gastos están aí e uns cúmplense, outros non se ejecutan, igual que os ingresos son outras previsións. Xa lle digo, aquí o que traemos tamén, que consideramos que se podría haber este desfeito, é a consolidación de empleo, que é tamén unha das cuestións por que se incrementa un pouco o gasto de personal, porque hai unha meter unhas partidas correspondientes a esa consolidación, que en función de cando se ejecute esa consolidación da que partiu deste grupo de goberno chegar a cabo a que os nosos traballadores teñan un puesto digno, estean en unha situación tranquila e estable, e claro, o Partido Socialista molesta de que nós nos preocupemos por os nosos veciños, que nós consolidemos os nosos traballadores, que nós mimemos os nosos traballadores, que lle asustemos a adecuación salarial, que lle consigamos un futuro fijo neste concello. E os señores socialistas ten que meter un recurso, porque non queren que se faga a realidade. Non, e non é que esteamos en época electoral, porque o ano pasado non estábamos en época electoral. E si, xa se fixo unha subida de sueldo reconocéndollo aos que precisamente menos ganaban, que tiñan dereito ao sueldo mínimo interprofesional, porque hai que traballar con dignidade. Eso que son os nosos traballadores. E aquí, según a categoría, cada un ten o seu sueldo. Claro que sí. Bueno, xa o dixo usted, que había que subir o sueldo ao 900 euros, por iso hai esa subida, que subiu o sueldo interprofesional 100 e pico euros ao mes de cada traballador, igual que a subida do Produto Interior Bruto do 25.
Xa lle digo, aquí traballamos, aquí non compramos votantes, aquí o único que facemos é que respetamos os nosos traballadores e con eso lle conseguimos que teñan realmente unha dignidade e que teñan un traballo que consideramos que como calquer traballador do noso concello ten dereito a traballar tanto na empresa privada como na pública con dignidade e con seriedade e sobre todo con respeto, que é o máis bonito. Na deuda, ten usted razón, temos unha deuda en donde non é unha deuda real, que usted decía, porque o importe do campo de fútbol que decía usted de 417.000 euros, cando se licite, xa se verá cal é a deuda real. Igual que o proxecto de Agua de Castriz, cando se licite, xa se verá igual a deuda real. Porque, mire por donde, que o préstamo do IDAE, que se pediu a nivel nacional, a nivel central, que non é da Diputación, conformaba, o proxecto inicial conformaba unha cantidad, pero mismo non me acordo, de uns 500.000 euros, pero acabouse adjudicando por 329.000 euros. Por qué? Porque hai baixas, e nesas baixas, ao final, realmente, o que se paga é a baixa correspondiente, non o importe total do presupuesto que se licita. Licítase e logo na adjudicación, que as baixas correspondientes, cando se adjudica, esa é a cantidad que se vai a pagar. Ten 5 minutos, señor Caamaño. Imos a repartir o tempo entre minha compañera. 5 minutos, non hai problema. Mire, con respecto aos que non poden cobrar o mesmo que as persoas, é unha pregunta. Estes que non poden cobrar o mesmo que outras persoas. E estas outras persoas, ao ver que un peón cobra igual que elas teñen, automáticamente hai que subir 4.000 euros para discutir aquí as como diferentes de clases. Ese era o que estaba a decir. Vale? Así que non diga cousas que non. En canto ao presuposto desfavorable de 2015, pois sí, pero non podemos chegar aquí en 2 días resolver todo ese avisado de personal que teñen vostedes que non teñen que estar resolvendo agora. E non acaban de resolver agora. Regularizar todas esas plazas, a OPE que está publicada o ano pasado, a oferta de pública de emprego dos traballadores, dos postos de traballo aquí, está regularizando agora ainda. O sea, que xa non estaban regularizados aquel tampouco. É unha serie de empresas que estaban traballando para aquí que houve que rescindir decir que non se podían seguir contratados así e non se lle iba a pagar. Por tanto, houve como 20 empresas que deixaron de traballar co Concello. É dicir, regularizar a situación que ainda está facendo vostede hoxe en día na 2019 e nós tiñamos que haberlo feito aos 2 días de chegar despois do desaguisado que tiñan vostedes de gobernar 20 anos. Nós tiñamos que haberlo resolto en 2 días, sabe? En fin, eso sí que é decir a verdade. E logo despois, mire, en canto a todo eso que vostede dixo aí, non desvirtúa para nada que a subida salarial de 2016 a 2019 é do 32%. Para me ben que diga todo o que queira, pero non desvirtúa nada do que dixe. A subida, os gastos incrementados desde 2016 a 2019 é con 32%. Eso sigue sendo así. E eso é inapelable porque eso está aí. E despois, que a deuda terá baixas, pois si, a deuda terá baixas, pero se debemos 1.700.000, pois podemos chegar a deber 1.500.000, pode ser, pero sigue sendo 1.500.000 de deuda. Non temos un concello saneado, non estamos aquí podendo tirar todo por la ventana. Bueno, agora, simplemente me gustaría puntualizar algunhas cousas que comentou o meu compañero e que gustaría comentar algunhas máis. En canto aos gastos de personal e gastos correntes, bens e servicios suman un total de 90,2%, é dicir, que comenzou falando de inversións, de regularizacións, etc. En realidade o que temos é que a inversión, que podemos consultar, e todo o mundo pode consultar, no caso de inversión do orzamento de 2019, realmente non son eses 5 millóns que vostede falou, porque a chega do Concello son 650.983, que cambia bastante de 5 millóns, porque ven sendo máis ou menos un poquinho máis de 20 millóns. É dicir, que a chega do Concello non é esa. Como, por exemplo, contabiliza 145.375 euros que corresponderían a que a chega aos vecinos de San Salvador e que non a chega ao Concello, que son casi 200.000 euros que vostede contabiliza. A parte deso, os informes de intervención son claros. Leo vostede os dos orzamentos de 2015 e pouco difire do que remite o interventor para este ano. Gastos de persoal.
As cuestións relativas ao capítulo de persoal tense aceptadas pola necesidade de regularizar toda esta situación. As subidas salariais non responden ao procedimento legal. É claro, nalgúna das subidas son de 400 euros ao mes. Investimentos. Foron incorporados moitos investimentos ao tratarse de gastos que veñen de exercicios anteriores, é dicir, que hai que dar cobertura a gastos que xa están realizados. E respecto aos ingresos, presupostas e ingresos que responden a aumentos derivados de ingresos realizados sen aplicar o principio de prudencia. Exactamente o que acaba de ler vostede, é dicir, que tampouco lle cambie realmente, tanto cambio din que van a facer por Santa Comba. É dicir, podería levar a unha menor recaudación, ingresos irreais, é dicir, non vamos a ingresar o que está presupuestado. Auga, non se toca regularizar o servicio da auga, e séguese a prestar pola empresa que viña xestionando sen que se adotaran medidas, é dicir, síguese contabilizando cando non é así, é dicir, estamos ingresos irreais. Respecto ás subvencións nominativas, gustaríame preguntar que criterios siguen para asignar as subvencións nominativas. Outros anos asignaban subvencións á Asociación de Mulleres, non as fixen por ningún lado, ou de veciños. Si en contra as comisións, pero tamén se lle fixe unha pregunta na comisión informativa se todas esas comisións están funcionando agora mismo. En canto ao diñeiro que se lle dá, por exemplo, a AMPA Terra dos Allas, que do Barriedo ten 20.000 euros, e Inmaculada 1.000 euros. En cambio, non vexo un solo euro para o PP de San Baño. Gustaríamos saber que criterios siguen. Salla de Santa Comba, 21.000 euros, en cambio, a Sociedade Deportiva do Castriz, 6.000 euros. Gustaríamos saber os criterios. Porque, respecto ao tema do Salla de Castriz, perdón, dos Salles de Santa Comba, vemos que se lle dan 21.000 euros, con subvención nominativa, que hai que justificar, e a maiores 9.902 euros con 25 para a reforma da cantina, máis os 400 e pico mil que están cargados no posto de 2018. Falaba antes que... Falaba antes que non compran votantes, pero non sei se compran, non o sei, se hai que comprar concejales, teño as miñas dudas. E despois quería dicir que respecto ao cadro de inversión, ademais dos 145.375 euros que contabilizan para a Estrada de San Salvador, contabilizan marquesinas por 5.000 euros, por decir algún dato, e suministro e instalación de equipamento Radio Sallas por 16.087 euros a Radio Sallas, e equipo procesos de información, 800 euros, que suman un total de 16.887,06 euros para Radio Sallas. Nada máis, gustaríame saber os criterios que siguen para designar isto, ademais de que vexo que todas os... Moitas gracias, señora Calvero. Ten unha educación á altura da política nula. Como ustedes son de nobre. Señor Camaño, usted acaba de reconocer, fai un momentiño, usted, señor Camaño, acaba de reconocer efectivamente que o presupuesto seu de 2017 me ha llamado a la orden, señor Calvero. Realmente, señor Camaño, usted reconoció, señor Camaño, que os presupuestos seus que eran de forrar, pois mire, ten razón, o sea que pensa que os outros só fan malas cousas, non, ustedes tamén as facían. E mire, realmente, ten razón usted. O feito de subir os sueldos unhas persoas non é unha cuestión de capricho, é unha cuestión en donde se reorganizan os postos de traballo, se reasignan as funcións, e aí é cando se fan as valoracións. Tamén ustedes, na súa época, habían posicionado dos traballadores unha subida de sueldo, porque ustedes consideraban que así eran, e no seu día, pois, se ustedes consideraran que esas duas persoas habían que subir o sueldo, o fixeron no presupuesto de 2015, e nos ahora, como estamos reorganizando o personal, pois consideramos que outras consignacións había que facer. Respecto ao cuadro de inversións, ten usted razón, señora Calvero, pois sí, temos un cuadro de inversións moi completo en donde traballamos por Santa Comba, porque realmente consideramos que os veciños de Santa Comba teñen dereito a iso, e sí, están recollidos todos os plans da Diputación. Por qué? Porque se os solicitan, porque se piden moitas axudas, que tamén os tiñan ustedes incluídos no seu presupuesto do 2015. Pero mire por onde que as súas inversións, o que se preocuparon ustedes de pedir subvencións, estamos falando, estou falando, segunda llamada da orden, señora Calvero. Entonces, estamos falando de que realmente neste gobierno traballa, si realmente o cuadro de inversións previsibles son de 5 millóns e pico,
non eran 1.900.000 que ustedes programaban, porque claro, o seu cuadro desglosado de gastos, en donde realmente os nosos gastos, falamos de 1.100.000, en donde realmente a partida para os políticos, para os órganos de gobierno, temos unha partida de 86.000 euros, cando, na súa época, o único que importaban eran os órganos de gobierno, os políticos, porque se nós consignamos ahora mismo 86.300 para dietas e sueldos de políticos, ustedes consignaban o doble, 156.000 euros. Aí ves o interés dos políticos do Partido Socialista, en donde non se preocupaban das inversións reales, preocupabanse de ter unha boa consignación para os seus sueldos. Mire, respeto ás subvencións, mire por donde, que nas súas subvencións, pois mire, ustedes precisamente simplemente lle deron unha subvención non lle deron unha subvención a Inmaculada, deron simplemente unha subvención aos pais de alumnos de 20.000 euros xa do AMPA, do Carrier, pero non lle deron nada, nin ustedes lle deron nada ao Pepe Sambaña, como reclaman agora, nin outro día reclamou tampouco que non lle dábamos nada ao CRA. Por que non se lle dá ao Pepe Sambaña? No Barrio faz unha actividade de conciliación, por iso se dá os 20.000 euros. No Pepe Sambaña, a participación que habría que darle por parte do Concello para conciliación, como eles non fan conciliación, dáselle mandándolle monitores do Concello para que fagan actividades no tempo libre. Esas son a contraprestación aos ciudadanos que na Inmaculada, como non teñen ese tempo libre para que vayan os nosos monitores, se lle dá esa cantidad para que eles poden facer actividades de conciliación. E actividades de conciliación no CRA, como usted preguntaba, xa non había. Que eu sepa, na súa época, xa se lle dou 15.000 euros aos Sallas e 6.000 euros ao Castriz. O sea, que ahora mismo subixe os Sallas ao Castriz, na mesma proporción, porque ustedes deronlle 6.000 euros ao Castriz e 15.000 euros aos Sallas. Non vexo por que ahora hai que facer unha demagogia de donde non hai, porque realmente xa ustedes debían de considerar, entonces daquela non sei por que xa ustedes non lle deron a mesma cantidad aos Sallas que o Castriz. De todas as comisións de festas, pois nós consideramos que as comisións de festas, as asociacións de veciños que se preocupan de realmente dinamizar os festejos no verano, teñen dereito. Que están realmente conformadas ou non, cando justifican a subvención, se realmente non están conformadas, non teñen documentación, xa non teñen dereito realmente a percibir esta subvención. E pouco máis, nas inversións que temos nas asociacións de mulleres rurais. Quero dicir que nas asociacións de mulleres rurais que ustedes lle deron 700 euros, ustedes deronlle fixeron unha discriminación, porque lle deron as mulleres rurais dos Sallas, e resulta que en Santa Comba temos máis asociacións de mulleres que teñen o mesmo dereito. Entón, como aquí, señora Calvelo, xa sabemos que é unha maleducada, porque usted non respeta ni siquiera as asociacións de mulleres. Nos consideramos que en vez de darlle os 700 euros para que eles organicen o viaxe, organizamos en nós desde o Concello. E esos 700 euros pagámonos nós porque colaboramos nós na organización das excursións das distintas asociacións, e non só son as mulleres rurais dos Sallas, son as de Santa Sabina, son as célticas, son as de Arantón, son todas as mulleres, porque fala usted de que facíamos discriminación no colegio, no fútbol, as mulleres, que a única discriminación fixéranos ustedes. O criterio noso é que todos os nosos veciños son iguales. Non como ustedes que só lle daban aos seus amigos e a quen querían, porque a la vista está a diferencia. Entonces, que aquí realmente, que compraban os políticos? No, aquí ustedes demuéstranse que ustedes se dedicaban a comprar políticos, porque para eso a consignación de políticos era maior que nesta campo. Entonces, vese que son os presupuestos reales dedicados ao noso Concello, en donde son máis inversións por e para os nosos veciños sin máis interés, a pesar de que o Grupo Socialista non lle interesa saber a realidade que levamos 2 anos conseguindo, a pesar da nosa mala gestión, cun remanente positivo que temos na liquidación do ano pasado, 800.000 euros. Sin máis que decir que seguimos traballando e seguiremos traballando por os nosos veciños, o grupo de gobierno que conformamos ahora mismo Terra Galega e o Partido Popular, procedemos, por lo tanto, a votación destes presupuestos. Votos a favor. Votos en contra. Non esperaba menos. Non dá lugar a excepción. Se levanta